Pois empecé no ano 71, na subida a Almofrei, a primeira subida a Almofrei, no ano 71, con un SEA 850 Coupé. Despois, aquilo quedaba un pouquiño tal, me comprei un Alpine, e fixen o Rally de Ferrol no 74, e non lle daba ben, non era o meu, e pasín a Cars. Despois Tombo me había deixado un Fórmula FIA para subir á estrada. Aí metíme na subida á estrada con un coche prestado, e foi cando despois de comprei o coche, e arranquei outra vez. Estamos falando que arranquei, empecé no 71, e recuperei a montaña no 96. E o 2001 foi cando empecé a facer os coches meus. Entonces, unha vez que probei un Fórmula, casi me facilitou un pouco, dixo, vou a facer un Fórmula ou unha barqueta a ver como resulta. Eu sempre dicía, pois isto, se fai isto, se menos peso, se motor de moto, sempre eu estaba así un pouco coa cabeza pensando. Bueno, busquei un bo soldador e aí empezamos a coller uns tubos, a facer un coche e un pouquiño copiando do que había por aí e tal. Esa foi a idea. Eso foi basándose nunhas medidas, poñendo un motor de moto no sitio, e, bueno, o asiento para aí, ou a dirección para ali, e tal, pois aí, soldando tubos e tal, a veces te engañas, empezas outra vez de novo, pero o proceso foi así, totalmente artesanal. Incluso había xente que viña por aquí, compañeros de carreiras e tal, e vían o proxecto que eu estaba realizando e dicían que Paco, que isto en Inglaterra sí, pero aquí non funciona. Pois facer un aquí e logo correr con el e sentirte seguro, aparte seguro, e, bueno, os tempos viñan sendo bastante satisfactorios, pois unha satisfacción impresionante. Aparte de facer coches, ainda promocionei algúns pilotos, que realmente, pois, algún piloto nunca pensaba montarse nun monoplaza, non? Creo que é momento de descansar, e isto para min acabouse, porque foi moito, e ben, agora acabouse. Para min non teño xa, non me imagino poder poñerme a facer outro coche, non. Xente traballadora por todas partes, pero aquí en Galicia creo que tamén é un bon sitio onde a xente, bueno, se decidida a facer cousas, a evolucionar, a inventar. Paco debeu ser o primeiro que empezou aquí por Galicia, tamén lógicamente ten o pelo máis blanco que a min, pero, bueno, el centrouse en montaña, lógico que era o del, eu corrín sempre en terra, bueno, corrín en montaña algúns anos, pero non me gustou nada, corrín sempre en terra e dediqueime a facer os coches, sobre todo para terra, que é o que me gusta. Empecé bastante tarde, creo, con 26 anos, me parece que empecé. Empezas, claro, eu era mecánico, entonces, pois, a reparar os coches teus, pouco a pouco vas facendo, por aquí cerca non había onde comprar pezas, tiñamos que fabricarnos casi todo, despois nos coches empezas un pouco a evolucionar neles, a intentar melloralos, facer cousas, e, claro, chega un momento que te das de cuenta, pois, que tampouco non é tan dificilísimo facer un coche de correr. E pois isto empezou un principio como hobby para min e agora pois realmente é outra empresa aparte que tamén está dando os seus beneficios. Estamos vendendo bastantes para Chile, Irlanda, Inglaterra, Italia, algún para Francia. Para izquierda 4, 5 aquí, para izquierda 4 y 20 frenando, cruz izquierda 2, cruz izquierda 2. Ojo salida, Trajea. A clave é ser moi traballador, porque isto son un montón de tempo e sobre todo pensar, probas dunha maneira e funciona mal, e probas outras que ainda funciona peor, e hai que facer un montón de pruebas e un montón de horas de diseño, pensar sobre todo, antes de facer unha cousa, pois pensala moito, mirar os problemas que pode haber, e despois, pois, paciencia e pouco a pouco.